Vale, unha cousiña, decir que a adaptación desta peza, non sei se o dixo antes Cuervo, a fixeron entre Lito e Ernesto, que están os dous aquí presentes. É un gran traballo, a verdad, adaptar esta música para gaita. Como estamos de estreo y Lito escribió outra peza que se titula Lembrando a Camilo, e isto van a tocar uns pouquiños porque casi non dou tempo a preparada. Me parece que 3 gaiteiros, un deles o autor, un bombeiro e un tambor que é o profesor de percusión, que tampouco presentamos, e tamén lle toca, inda que non quede. Donde está? Este se me escapou, é aquel que está ali de Nick e de manga corta. Cristóbal Pascual Pérez, mestre de percusión tradicional galega.